Ola a todos, chámome Carolina Mourelle e hoxe veñovos falar de Europa Express. Europa Express foi escrito por Andrea Maceiras, unha escritora coruñesa que ten publicadas varias obras, como Que me pare o corazón se te esquezo, O que sei do silencio ou Nubes de evolución. Europa Express comeza cando Nico, un rapaz que de 30 anos, atópase na cidade de Bergen. Mentras mira postais, encontra unha na que está el e os seus amigos do instituto no porto desta cidade a causa dunha viaxe interrail que fixeran ao rematar o bacharelato. Este feito fai que acodan á súa memoria moitas lembranzas sobre aquela increíble viaxe na que verán de 10 anos atrás, pero tamén lle fai lembrar a enorme traxedia que ocorrera ao volver daquela viaxe e todos os misterios que quedaron sen resolver. Cando, despois de mercar a postal, Nico a examina con máis atención, decátase de que Xacobe, o seu mellor amigo do instituto e que foi vítima daquela traxedia, e Aroa, a súa actual moza, están a bicarse. O misterio da morte de Xacobe e esta impactante revelación levan a Nico a contactar cos seus excompañeiros de bacharelato, Beatriz, Mía, Piero e Óscar, e organiza unha xuntanza de antigos alumnos co obxectivo de aclarar todas as incógnitas da morte de Xacobe e descubrir se alguén estaba ao corrente da relación amorosa que mantiñan Aroa e Xacobe nos tempos do instituto. Pero, serán os rapaces quen de enfrentarse aos seus medos e á verdade do caso de Xacobe? Ou preferirán asimilar unha falsa realidade? Que lle pasou realmente a Xacobe? Sería boa idea facer a reunión? Para saber todo isto, coñecer aos rapaces e a historia da súa viaxe, debes ler o libro. Eu recomendo ler Europa Express. É un libro que paga a pena ler, aínda que non che gusten moito os misterios, porque é moi interesante e entretido. Ademais, paréceme unha historia bastante orixinal, porque non todas as persoas son o que parecen. Ata aquí o meu book trailer. Adeus!